Estamos xa de volta no faladoiro, hoxe na compañía de Noa Díaz, de Susana Rodríguez Enjamio e de Adrián Dios, con pouco tempo pro tema do que queremos falar a continuación. Hai 2 anos o movemento do 15M nacía ante a indignación, a decepción, o desencanto de milleiros e milleiros de cidadáns polas políticas contra a crise, tamén polo propio sistema. É certo que, pasado este tempo, moitas das iniciativas que se pedían naquel manifesto do 15M seguen sen ver a luz, seguen ser unha utopía, pero moitas cuestións das que eles falaban están agora na axenda política e na axenda social, e antes non estaban. Eu pregunto-vos se credes que segue vivo o espírito do 15M, se segue a ter vixencia ese movimento, ata onde pode chegar. Hoxe dicía, por certo, sobre esta cuestión un deputado do PP, dicía, lles pedía, que xa que representan os cidadáns, que o fagan cos votos e non cas pancartas. Eu non sei se credes que o 15M pode acabar derivando nun partido político, parece que non van por aí os tiros, non? A ver, Noa, ti, por exemplo. Non, eu creo que sí, o sea, claro que sigue, que dicir, hoxe quizáis máis sentido que hai 2 anos, o que sí ten é menos forza, pero porque creo que, bueno, na sociedade, o momento de crise que estamos pasando e como estamos gestionando esta crise está derivando nunha apatía, claro, nunha apatía, nun desengano, nun desánimo e demais que fai que de alguna maneira sexamos menos os que imos á rúa a protestar, non? Eu creo que pancartas sí, votos tamén. O sea, eu son das que creo que o sistema político é máis que necesario. Os partidos políticos son moi necesarios e demais, pero si creo que o espírito que sigue do 15M ou que ten que perdurar e si creo que está facendo que todos cambiemos un pouco é que ao final estamos pedindo máis participación activa da cidadanía, máis representatividade da cidadanía, dicir, ir a un sistema que o que mellor os partidos políticos teñan que consultar máis a sociedade para tomar determinadas decisións e demais. Eu creo que ese espírito si se está logrando. Outra maneira de facer política, pedirlle outras responsabilidades aos nosos e as nosas dirixentes e, bueno, unha transparencia, dicir, estáse falando xa en Andalucía, se está tratando a lei de transparencia, a reforma electoral tamén é algo que partiu do 15M e estáse tratando en moitos sitios. A aplicación dos patrimonios dos políticos, que tamén é algo que non se facía, non? Exactamente, a plataforma de desahucios, antidesahucios, xurde tamén deste movimento e está conseguindo cousas, ainda que, bueno, poda discrepar de algunhas accións como os escraches, pero sí que é certo que o espírito sigue vive, e eu creo que cada vez máis. Non creo que derive nun partido político en absoluto. Creo que, de feito, non sei se lle farán moito caso a Saramago cando falaba de que, bueno, que pasaría, non? No libro ensayo, non recordo agora, ensayo sobre a lucidez, creo que era, e plantea a historia de que pasaría se nunhas votacións o voto en branco gañase, non? E tal, pois eu creo que non vai chegar a iso, pero bueno, porque non hai un prazo tan longo de tempo, non, no horizonte, pero o mellor si un pouco derivaría niso, que un voto en branco porque non sei, o sea, o que falan, non nos representan, e é certo que hai unha distancia entre os partidos políticos coa sociedade. A ver, deixemos a politóloga para o final. A ver, Adrián. Bueno, realmente eu sí considero que o espírito do 15M siga vivo, pero precisamente porque ese movimento, que hoxe en día está moi debilitado como movimento, sí que foi capaz de cambiar o imaginario colectivo da maior parte da poboación. É dicir, foi un elemento de chispa, de crispación en un momento determinado, pero que viña a exemplificar como a inmensa maioría da poboación non está de acordo con unhas políticas concretas e con un sistema concreto. Nese sentido, eu creo que era un berro de rebeldía contra o Partido Popular e o Partido Socialista. En aquel momento gobernaba o Partido Socialista, pero había unhas políticas moi concretas dictadas pola Troika, dictadas polos grandes poderes da Unión Europea e que se estaban implementando no Estado español e que sigue implementando hoxe en día. Puxo na axenda mediática moitísimos temas que ata o momento non se trataran. Eu estive acampado prácticamente un mes no Obradoiro e realmente foi un espazo de debate, de diálogo, de formación como nunca na miña vida eu atopara. Entón, nese sentido, eu creo que sí que foi un espazo onde se puderon dar moitísimas alternativas ao que se estaba facendo, moitísimas alternativas ás políticas que a maioría da poboación non quería e que non necesariamente se teñen que implementar despois nun partido político. E que aquí tamén hai que saber diferenciar o que é un partido político e o que é un movimento social, o que é a participación política en outras vías que non son necesariamente
necesariamente a institucional, o que decía o deputado do Partido Popular, como outras burradas que dixeron deputados do Partido Popular ou cargos do Partido Popular, dicindo como por exemplo que os que nos vamos a berrar polas prazas teñamos que poñernos a traballar e tal. Ainda houve nas últimas 2 semanas un par de intervencións do Partido Popular dignas de gravar. Entón, ese é un modo de participación, porque eu vou a votar, pero o meu voto non é calar durante 4 anos. O meu voto é un mecanismo para establecer unha representación do que eu opino nunha cámara de representación e, ademais, eu podo exercer a miña opinión, a miña liberdade de crear espazos onde poder transformar a realidade. Nese sentido, a plataforma antidesafiuzamentos, que xa existía, pero se nutriu dun xito moi importante do 15M, pois, precisamente, é unha canle de participación que conseguiu que toda unha sociedade tivera que reflexionar sobre o que acontecía co tema dos desafiuzamentos. Pois habrá que incidir nesas cuestións, porque a participación política non se dá nos parlamentos, é algo que hai que cambiar. Tamén se dá nas prazas, tamén se dá nas casas, tamén se dá en todos os ámbitos da vida pública, porque o social é político, é dicir, sempre temos unha opinión sobre algo. A cuestión é os instrumentos que empregamos para poder conseguir o que nos pensamos. A ver, Susana, ti que pensas? Eu o que penso, aparte disso, un pouco a relación ao que estaba dicindo Adrián, é que aparte diso co 15M o que naceu foi un espírito da xente, non? Que por primeira vez saía á rúa e que se falaba de política, e que non somente o millor, pois falábamos, pois, eu sempre votaba de menos, non? É dicir, eu estudei ciencias políticas, nos falábamos de políticas, pero despois con o meu grupo de amigos, o millor, pois, non o vían a política como algo, como un mecanismo para poder cambiar as cousas, non? Sino que vían, por unha parte, os políticos, por outra parte, a cidadanía. E que a cidadanía somente era escoitada os 4 anos, o sea, xusto antes das eleccións, non? É dicir, cada 4 anos. Entón, a min parecíame moi pobre ese pensamento, non? E ver como nace, como xurde o 15M, como se ve que, bueno, pois a xente pois empeza a falar na rúa de política, que empeza a ver pois unha cidadanía, non? Unha clase, o sea, onde hai unha pluralidade. Sí que é verdade que eu creo que hai unha continuidade do 15M, sí que eu vexo que é máis feble, pero bueno, polas cousas internas, non, que tiveron, a pluralidade pois sempre é moi complicado, sobre todo cando a heteroxeneidade do grupo, non? É que é moi complicado leválo ao cabo. De feito, eu creo que hai unhas distensións entre os propios persoas que forman o movimento 15M, non? O de rodea el Congreso e el outro, non sei como se chama, non me acordo en este momento. Eu creo que logo puntos moi interesantes que dicían o do 15M, por exemplo, como acabar cos privilexios da clase política, é dicir, a xente está farta dese bipartidismo millor do PP, PSOE, e que parece que non hai pluralidade no Parlamento español. Sí, pero é curioso que ese bipartidismo do que falas, ou cando falabas que a xente saiu á rúa no último mandato de Zapatero e neste con Rajoy menos, pero que eu creo que había todavía máis motivos, porque as cousas todavía están peor, non? Pero é gracioso que despois miras as enquisas, todas, o sea, absolutamente todas, falando un declive de PP e PSOE, por iso falaba antes do libro de Saramago, non? Pero non hai un ascenso proporcional dos outros grupos. Suben algo, algúns, pero nese momento de indignación, por exemplo, o Bloque perdeu un montón de escanos, que dicir... E o Partido Popular tivo uns resultados históricos. E tivo uns resultados históricos, por iso digo que non é o desánimo ou a indignación dos indignados, non? A indignación que podemos sentir todos, ao final non estamos refletindo nas urnas. A traducción dunha dinámica social non ten por que repercutir nunha dinámica electoral. O voto en contra en Francia, a Constitución Europea, fora masivo, e, sin embargo, as forzas políticas de esquerdas en Francia, que eran as únicas que defendían o voto en contra, teñen os resultados patéticos nas eleccións. Se a dinámica social o que fai é poner en cuestión o sistema político... A dinámica social precisamente foi de poñer en cuestión un sistema. Digo, pero entonces sí que debería ter traducción nas urnas. Claro, debería ter... Esta está tan inmediata, pero eu creo que mellor, dentro de 4 anos sí que a mellor vai haber... vaise facer de alguna forma. De feito, nas enquisas están falando que o bipartidismo xa é algo que vai a pasar á historia e forzas como Esquerda Unida... Sí, forzas como Esquerda Unida e UPyD están subindo. Esquerda Unida... Están subindo, pero están no 10%. Quere dicir... Pero que incluso... Suben algo. Oxalá, oxalá. A intención directa de voto xa é a segunda forza política no Estado. Depende das... Incluso falase de sorpaso. Creo que pasou aquí nestas eleccións galegas, non? En
canto a que AGE, por exemplo, era un partido que acababa de... Un partido, unha coalición. Bueno, pero unha coalición, perdón, unha coalición que, Mira de que feito... matiz. Si, hai que Ai, matar rapidamente, É un matiz importante. Vale, hai un matiz. Bueno, e que incluso desbancou, non, o BNG, e que se acercaba moi perigosamente ao PSOE. E o mellor, pois iso vai pasar o mellor con bueno, Izquierda Unida, perdón, para que non se pense que estou falando de Esquerda Unida aquí en Galicia, que pode pasar no ámbito nacional, e por que non, non? É dicir, temos que ver un pouco como vai a ser a evolución. No, quer dicir, non me estou poñendo no escenario dentro de 2 anos, non? Cando haxa eleccións xerais, ou 2 anos, 2 anos, quedan creo que 2 anos. Non me estou poñendo nese escenario, falo de agora mesmo, non? O sea, ese movimento, o sea, esa indignación que se palpa, que se sinte na rúa, ademais, está provocando non que a xente proteste, en realidade eu creo que non están nin protestando contra, si protesta evidentemente contra os gobernos e contra as políticas gubernamentais, pero en realidade o que está protestando é contra todo o sistema. No, Efectivamente. Claro, E o problema aí é conseguir canalizar esa indignación cara a un espazo onde se poida transformar ese sistema, que pode ser unha organización política, porque hai organizacións políticas que efectivamente falamos abertamente dunha transformación sistémica, e hai outros espacios que non teñen por que ser organizacións políticas. E hai que facer unha valoración moi fonda, especialmente na esquerda, porque o electorado de dereitas é evidente que non participou do 15M masivamente, pero as organizacións de esquerdas teñen que facer unha valoración de por que a súa base de esquerdas está protestando a marxe das propias organizacións. É unha valoración que hai que facer, evidentemente, pero precisamente esa desconexión, eu non concordo co tema da clase política, é dicir, hai clase política no sentido, hai unha casta que é a que gobernou este Estado os últimos 40 anos e que forman parte de 2 partidos políticos, de únicamente 2. O resto, estamos por aí, e fais o que se pode, en algúns lugares gobernase en uns espazos e en outros en outros, pero realmente as políticas sistémicas que se levan a cabo no Estado español veñen ao dictado de 2 partidos políticos, e por eso se chama bipartidismo, porque foron quenes estableceron todas as bases. Sí, estou falando do Estado español. Precisamente, fora de aí, hai moita xente que se escornea todos os días por cambiar a realidade. Que pasa? Que moitas veces eso ten traslación electoral, ten traslación social, e outras veces non. Entón, temos que pensar que hai un problema de comunicación, partidos políticos e movimentos sociais, pode ser unha realidade esa, hai que valoralo, e efectivamente os resultados van nesa dirección, non? E, sin embargo, por que houve zonas nas que o 15M tivo menos forza? Porque había outras dinámicas que permitían que esos elementos se canalizaran cara a partidos políticos. E estou pensando en Euskadi, ou mesmo no País Valencià, porque Compromís e Bildu foron un revulsivo que tivo aí un crecemento precisamente nesas datas. E en Euskadi o 15M foi moi feble, pero precisamente porque había outro espazo de organización da esquerda, digamos. A ver, Susana e Noa, cousas que queden por apuntar. No, eu solamente dicir que, bueno, que un pouco sobre o do 15M, que eu creo que, pois eso, que é un movimento que, dende o meu punto de vista, está un pouco feble, que eu creo que deberían de organizarse, non sei se volver un pouco a facer, pois non sei, debates entre eles internos, facer que haxe máis unión, e que, bueno, que se tanto queren loitar contra, pois, todo o que está pasando, do bipartidismo de PSOE e PP contra a crisis financiera e demais, pois eu creo que o mellor é a organización e que os partidos políticos deben de escoitar a xente que forma o 15M, calquer clase ou asociación ou agrupación, máis que nada, porque os políticos non poden facer políticas a marxe dos cidadáns, non? Noa. Sí, eu creo eso, o que dicía antes, que efectivamente o espírito sigue vivo do 15M, debería seguir vivo, porque eso fai falta cada vez máis, xa non estamos agora, xa non poño fora dos gobernos ou demais, a propia sociedade, o propio devir, bueno, sociedade, o propio devir económico, xa nos está un pouco, o sea, a realidade económica que está marcando a realidade social, lamentablemente, non? Entonces, de alguna maneira, se queremos frear isto e buscar unha maneira diferente de organizar o sistema, de organizarnos nos mesmos e demais, vaise facer o sea, será a cidadanía que ten que facer isto, que pasa que tamén coincido con Susana que ten que haber, buscar algún cauce, non digo democrático, porque sí que son democráticos, xa de por sí son movimentos democráticos, se estruturan de maneira asamblearia e iso é democracia, o sea, non hai ningún problema, pero de alguma maneira terán que estruturarse, porque a realidade é a que é,
os partidos políticos existen, a democracia o sea, representativa, quer dicir, a nosa democracia pois cada 4 anos, tes toda a razón cando dicías se fundamenta que cada 4 anos votamos nunha urna, pero evidentemente durante eses 4 anos nós tamén temos que funcionar como mecanismo de control, debíamos ter que funcionar. Entón, eu creo que a colación do que dicía ao principio, hai o que está despertando, eu creo que é o grito de que ten que haber outra maneira de facer política, non? E exixirlle os e as políticas, pois a xente que se dedica a política, pois outras maneiras de facer, pois achegarse moito máis á cidadanía e demais, pois o tema dos privilexios, que, bueno, aí sí que sería para outro debate, tampouco creo que sexan tantos, creo que está tamén magnificada ese asunto, pero eso, o sea, concluindo que sí, que ten que haber outra maneira de facer política e esa é, para min, ese é o que se debe extraer de todo o movimento do 15M, non? Adrián, quedache algunha reflexión que pechamos? Toca a min, bueno, pois... Sí, como veis por primeira vez, tocache a ti. Perfecto, agradezo. Efectivamente, eu creo que realmente o 15M significou un cambio de paradigma e realmente sí que iba contra un sistema, que a mí é o que me parece relevante do 15M. O 15M non se trataba de volver ao ano 2007, non se trataba de manter un statu quo no que levamos inseridos 35 anos, sino que precisamente aspira a algo máis, a dar un paso máis e onde poidamos ter canles democráticas reais. É dicir, que existan mecanismos de control real aos dirigentes políticos, que exista unha reciprocidade a través da cal se poidan escoitar as reivindicacións que ten a cidadanía, porque só hai que ver as enquisas e demais cuestións. É dicir, hai moitas reivindicacións que son amplamente asumidas pola inmensa maioría da poboación e que non se levan á práctica. E entón, nese sentido, bueno, acabamos de ver o referéndum que se fixo na Comunidade Autónoma de Madrid en relación á sanidade. Tivo un 99% de votos a favor, unha burrada así. 1 millón de votos. Claro, sen embargo, vaise desmantelar. Entón, se non hai cauces democráticas, pois é normal que a xente vai á rúa. E despois pode votar ao Partido Popular, porque hai votantes do Partido Popular e que seguiron votando ao Partido Popular, que estaban nas plazas do 15M, reivindicando que pudera haber referéndums sobre a xestión de residuos, porque é algo que lles toca, porque pola cuestión que sexa. Pero eso simplemente formaría parte dunha mellora de ferramentas democráticas que aquí non se quere facer, pero precisamente porque hai unhas estruturas e uns partidos que lle vai moi ben aí e aí queren seguir. Bueno, no, a ver... No, digo que o modelo suizo, pechamos. Que en algúns, bueno, teñen un modelo de representatividade cidadá así, que fan para todo, o sea, referéndums e tal locais e demais, funciona perfectamente, e máis coas novas tecnoloxías é realmente fácil. E con unha descentralización brutal, e aquí estás intentando recentralizar todo cara a Madrid, pois se vamos hacia o modelo suizo, na cuestión territorial teríamos bastantes menos problemas, dende logo. A ver, Susana, non digo que coñezo o modelo, porque máis estiven vivindo moitos anos en Suiza, e sí que é verdade que a participación cidadana, o sea, para calquer cousa sí que era directa. E iso tamén unha forma tamén de saber o que queren os cidadáns e tamén facer as políticas según o que desixen os cidadáns, e non que fagan un referéndum e ao final pois se quede no que quera o partido na maioría ou no partido... Non son vinculantes, Bueno, pero orientan, e deben. Pero deberían orientar. Efectivamente. Bueno, temos que deixar aquí, moitísimas grazas a Noa e a Susana, as que recuperei despois de moito tempo, a Adrián, o que acabo de fichar con grande éxito, así que nada, agardo vervos axiña por aquí no Faladoiro. A todos, grazas por seguirnos un día máis, mañá volvemos a hora de sempre para analizar, como sempre, a actualidade da xornada.